Carme é a nosa mestra en recuperar saberes. Ola, estou aquí hoxe preparando unha mestura de diferentes verduriñas da horta porque estamos en plena época de colleitas e imos facer unha receita que a min encántame. Encántame porque pillando as fabas e pillando todo o resto de hortalizas que temos na horta, imos facer unha receita que se chama abrir e xantar. Ide tomando nota, xa veredes que ben nos queda e que rapidiño ademais o facemos. Carme chamoulle a esta receita a abrir e xantar para os máis preguiceiros na cociña. Imos precisar cuarto kilo de fabas, hortalizas variadas, unha cebola, unha cabaciña, un pemento, 3 tomates e 100 gramos de cenoria, loureiro, ourego, tomiño e perexil, sal e aceite, 2 dentes de allo e un bote de cristal. Cando queiras, Carme. Bueno, pois estamos aquí cos nosos ingredientes. Xa teño picada a cenoura, a ceboliña, o cabaciño, todas por C, fixadesvos. E agora vou picar pemento. Pero antes de picar o pemento, quería falarvos del, porque nós pensábamos que aquí non había morróns. Pementos estes encarnadiños, que teñen casi 4 cuarteróns, como se fora un morro. Estes pementos que a xente da lá da Mariña de Lugo, de Piñeira concretamente, de Ribadeo, pois conservaron e chegaron hasta os nosos días, cando en Galicia pensábamos que non había pementos morróns, vale? Acabo de cortar o pemento e imos poñer antes de nada a pochar a cebola. Bueno, pois a cebola xa está pochada, xa temos así cristalina, e agora imos botar un pouquiño de allo. Non fai falta nin que o piquemos demasiado. Loureiro, 2 folliñas, seco, acordadevos sempre, perexel, un pouquiño de ourego, este pode ser fresco ou pode ser seco, neste caso estou botando fresco. Acabamos logo de botar o tomillo e imos alá cas nosas hortalizas. Primeira hortaliza que temos que botar, tomate. Eu hoxe aquí quería presentarvos 3. Tomate negro, negro de porqueira, a pesar de que a día de hoxe se popularizou como tomate negro de Santiago. Así que o saúdo para esa xente que non lo fixo chegar ata hoxe. Tomate corazón de boi. Tamén se conservou basicamente na zona de Monforte de Lemos, na terra de Lemos. Así que outro saúdo para lá, para a xente de Lemos. E por último, o tomate amarelo. Este sí que é un gran descoñecido na nosa terra, non? Andan recuperando nel unhas amigas alá pola baña. Sei que outro xeron da lá de Italia, pero andan a ver se o aclimatamos e o facemos galego. É fundamental botar primeiro os tomates. Para que? Pois para que se nos fagan un pouco de salsa e poidamos botar o resto dos ingredientes sen engadir auga ninguna. Pois xa temos o tomatiño que fixo aí unha camiña ben feita para botar o resto das hortalizas. Imos co cabaciño, por exemplo. Seguimos ca cenoura e, por último, o morrón de piñeira. Que nos queda? Pois quedanos o ingrediente estrela, as nosas fabas, ou nentellas, que lle chamamos por aquí polo Sar. Sabedes que podemos consumilas ou ben en fresco ou podemos tamén consumilas en seco. Contovos como conservalas en seco para que non nos collan o bicho? Pois moi faciliño. Tedes simplemente con a vez secas, metelas no conxelador alo menos unhas 24 horas. Sacádelas despois e fabas secas, sen bicho, para todo o ano. Estas lentellas eran secas e tuvenas que poñer a remollo, claro, para que non nos queden duras. E estas fabas en concreto son as fabas de Eleuterio, que é veciño dunha parroquia daqui do lado, a parroquia de Socastro, aí enfrente onde temos un castro.
Bueno, pois o señor Leuterio gardou estas fabas que son altas e que ademais se pode aproveitar ou a xudía en verde ou senón despois tamén a nentella para facérmola así nos guisos estes. Así que só nos queda a acabar de botar fabas, poñer unha pizquiña de sal que aínda non lle puxemos, así como unha culleradiña pequena, e esperaremos máis ou menos uns 30-40 minutos. Que vos dixen? Aquí o tedes. Abrir e xantar. Unha receita con un montón de hortalizas ben feitas, ben sabrosas, e que é cuestión de chegaremos e xa está. Un día que queremos dar unha sorpresa, un día que estamos cansadas ou cansados, listo. Disfrutádeo moito. Chao. Para abrir e xantar, antes hai que cociñar. Repasemos. Primeiro temos que picar as verduras. Refogamos a cebola. Botamos o allo cortado. 2 follas de loureiro, perexil, un pouquiño de orego e un pouco de tomiño. Botamos os tomates para facer unha salsa que lle faga de cama ás hortalizas. Esperamos 15 minutos. Despois engadimos o resto das hortalizas, cabaciña, cenoria e pementos. Botamos as fabas, unha chisca de sal e agardamos 40 minutos. Finalmente, metémolas nun bote e listo para abrir e xantar.